Ben, boa tarde a todos e a todas. Antes de comezar esta convocatoria da sesión ordinaria do pleno correspondente ao día de hoxe, 28 de xullo, pois quero enviar, nome meu propio e de toda a corporación, todo o noso apoio aos veciños de Castro de Miño que están a sufrir esta lacra de incendios, que, bueno, desgraciadamente nos vivimos nas anteriores semanas xunto co Concello de Melón, sabemos do que se sufre. Quero, bueno, enviar toda a nosa forza desde aquí ás brigadas de incendios, o grupo de emerxencias que está traballando, a policía local e aos bombeiros que están a amosar, bueno, pois todo o seu empeño por acabar con estos lumes. Empezamos co orden do día. O punto número 1, aprobación se procede do borrador da acta das últimas sesións celebradas, que foron a do 30 de xuño de 2022. Fican aprobadas, entendo que sí. Punto número 2, dación de conta das resolucións da alcaldía segundo o expediente que se acha na sesión. Damos conta, verdade? Punto número 3, moción do BNG para a creación dun mercado de produtos locais no Ribeiro. Explícalo ti, Maite, xa? Autora da moción. Ben, pois moi boa tarde a todos os compañeiros e tamén a quen nos poida estar seguindo. Por suposto, BNG súmase a esa tristura por os acontecido no noso concello e en outros, e sobre todo en Castro de Miño, que eu onte dende Ventosela, a verdad que me daba moita mágoa. E, por suposto, a esa xente que está aí sempre traballando e defendendo e poñendo en risco tamén a súa vida, pois poñelos en valor, porque sin eles, pois todo sería tamén máis difícil. Bueno, en canto a esta moción que presentamos neste pleno, que xa é o pleno antes das vacacións, prácticamente para todos, porque en agosto xa non hai pleno, e pois xa en setembro, cando volvemos, xa hai moitas cousas reiniciadas. Pois, bueno, presentamos dúas mocións en comisións. Tampouco vimos que en comisión por parte do Concello había moitos puntos, e non foi por iso que presentamos nós as mocións, pero, bueno, pareceunos, tiñámolas preparadas e pareceunos importante. Esta dos produtos locais do Ribeiro parecenos importantes porque, sobre todo na pandemia, xa se puxo de manifesto que a xente voltou de novo a cultivar máis, se cabe, as súas hortas, a producir cousas que ao mellor estaban deixadas un pouco de lado. Vimos que é importante ter unha hortiña ou poder producir un pouco de mel, ou como aquí a nosa elaboración que temos tan rica de alimentos, tanto de panadería como de repostería, que creo que había que dar unha continuidade para que nunca desapareceran, e por iso creemos que se lle pode engadir un valor xa máis do que teñen, porque xa sabemos que hai moita xente que ven a vender os seus produtos tanto na feira como outros días por a semana, que ten uns pementos, que ten uns tomates, calquera cousa que sea de produción propia. Nós tampouco pretendemos que se faga competencia a outros produtos que vende unha persoa nunha frutería ou calquera tienda de alimentación, senón que son produtos que son propios de venta directa, tanto da horta como de calquera alimento que se poida producir na nosa comarca, que creo que é moi rica. Entonces, pois, propoñemos que se promova a creación dun mercado directo de venda destes produtos e que as persoas que queiran comercializar, pois, teñan que ser o que acabamos de comentar, produtores directos, sin que se poida revender produtos. Incluso poderíase facer un rexistro de produtores e, bueno, pois, por suposto, o Concello, en colaboración con outras administracións, pois promover esta recuperación dos produtos hortofrutícolas e dos alimentos, que incluso para a nosa comarca tamén sería un punto de referencia de concellos limítrofes que poderían vir e comprar eses produtos e, como decimos tamén aquí, dignificar e ampliar as condicións en que estas persoas que agora se están facendo, pois, que se veñan realizando de outra maneira. E este é o sentido da moción. Pensamos que a parte do viño, que xa sempre é o que a produción nosa vinícola, pois, que está sempre aí nos
nos canales de comercialización, pois que se poden facer con outros produtos. E nada máis, pois aquí vos la deixo para que me dedes a opinión e nada máis. Grazas. Gracias, Maite. Quenda de César, Partido Popular. Moi ben, moitas grazas. Boa tarde a todos e a todas. Eu tamén, en primeiro lugar, sumarme ás palabras que se dixeron por parte da alcaldesa de solidaridade neste caso, con Castrelo de Miño, concello afectado polo lume, tamén o que nos tivemos aquí en Ribadavia, e demais, e o recoñecemento de todos os traballadores do ámbito, traballadores e traballadoras do ámbito forestal. No que ten que ver coa moción, pois, a verdade, nos, en principio, podemos coincidir en moitas cousas, de feito coincidimos. Evidentemente, aquí hai de fondo tamén outra cuestión, que isto sería unha vía para o fomento da horta e do cultivo, pois é unha fórmula tamén precisamente vinculada co que acabamos de falar dos incendios e demais, para evitar o abandono da terra, que en definitiva a terra, cando está traballada e cultivada, pois precisamente os incendios son menos e menos perigosos. O problema é cando está todo abandonado, non? Entón, quizás, pois sí que existe unha certa relación co que falábamos antes en algunha destas cousas. Evidentemente, a creación dun mercado, bueno, xa existen, temos as feiras, hai plaza de abastos, diferentes vías polas que se poden adquirir produtos de proximidade, non? Que se quere implementar algunha vía máis, pois nos parece ben, sempre cando, e a moción sinala, ou polo tanto nós tampouco temos ningún inconveniente en votar a favor, se cumpla lóxicamente con todas as normativas, tanto que as persoas que venden estén dados de alta de autónomos, que paguen unha correspondente taxa, que se regule de algún xeito, todas esas cuestións que digamos, evitarían que fose unha competencia desleal, por decirlo de algún xeito. Como xa digo, está recollido perfectamente na moción, pois nós tamén o vamos a votar a favor. E evo lanzar esa reflexión de intentar, pois de algún xeito, animar a moita xente como unha forma de vida tamén que recurra a explotación da terra, o traballo agrícola, como unha forma moi digna de ganarse a vida. Hoxe, curiosamente, e xa con isto remato, así, a modo de anécdota para ilustrar un pouquiño a realidade da situación actual, hoxe presentábase na Deputación a Festa do Pemento da Arnolla, que se celebrará o próximo fin de semana, e comentaba o alcalde como hai pois entre 20 e 25 anos a produción de pemento que había en Arnolla estaba rondando os 300.000 kilos de pemento anuales, e na actualidade non cree que cheguen aos 12.000 a colleita de pementos. Entón, dá unha sinal clara do que estamos falando, de abandono da terra, abandono da actividade agrícola. En este caso, el dicía que tamén é provocado un pouco pola sustitución desa actividade da horta por o viño, que moita xente pois se foi cara a produción de viño por maior rendabilidade ou diferentes razóns, pero sí que, bueno, é ilustrativo ver como a nivel comparativo a situación estaba hai uns anos e como está hoxe. No fondo a moción, o noso voto vai a ser favorable. Moitas gracias. Grazas, César. Sí, grazas. Ben, a nos xa dixemos nas comisións que nos parece moi ben isto, esta proposta, estas iniciativas, e unha vez máis, non só sumarme aos apoios dos meus compañeros e compañeras do Pleno, sino que ademais creo que tamén se está abordando xa unha cuestión, porque ao final os políticos, ou polo menos as persoas que temporalmente nos dedicamos á representación cidadá, debemos ademais de abordar esta diagnose que creo que concordamos, tamén a cal é a raíz e tamén cal é ademais da enfermidade a súa cura, ou polo menos a proposta de solucións. E evidentemente, claro que esta moción e estes análises que aquí se están a decir ten que ver moito cos incendios. E non vale pasar de puntillas pola orixe dos incendios, sendo moi complexa e, por suposto, con múltiples factores, non hai unha única causa. Pero todo o mundo, e así as protestas cidadáns apartidarias de veciños cabreados, de cidadáns que se sinten desamparados diante dos incendios que todos os anos se producen, e que, por certo, decían vida no rural contra os incendios forestais. Este era o lema desas protestas. Insisto, protestas cívicas, de xente cansada. Está moi ben que aquí se diga, e encima por parte do Partido Popular, que o problema é que este o rural abandonado.
eu creo que, polo menos a bancada da esquerda, vamos a coincidir en que, evidentemente, é que o rural está abandonado polas políticas públicas de quen ten esa competencia, que é a Xunta de Galicia. E esta moción, evidentemente, unha vez máis, nos pon deberes a unha administración, ao Concello, que na realidade non é responsable directa destas cuestións, ou non debería ser, non? Evidentemente, si pode colaborar con outras administracións e crear un mercado. É así, e creo que sería máis asumible por parte do Concello, pero non a situación do rural, non a situación das nosas parroquias, non a situación da comarca do Ribeiro, en absoluto é unha cuestión dos concellos que xestionan eses territorios, sino dunhas políticas públicas de medio rural, da Consellería ou da antiga Consellería de Agricultura, da actual de Medio Rural, das políticas públicas que, desde o ano 81, que existe a comunidade autónoma con competencias en Galicia, excepto 7 anos escasos, estivo dirixido polo Partido Popular e as súas marcas. E isto é a cuestión. Non podemos obviar esta realidade, non podemos obviar isto. Do resto, evidentemente, podemos laiarnos moito. Para o ano, se non volvemos a facer nada, podemos laiarnos outra vez, e así eternamente hasta que non quede monte ou hasta que isto sea, pues, nos consideramos que a Xunta de Galicia debe facer bastante máis se queremos un rural vivo. E iso que Feijóo, o presidente que escapa de Galicia, dixo no inicio da súa legislatura, fai 2 anos e algo, que esta iba a ser a legislatura do rural. Unha vez máis, Feijóo mentiu, igual que minte agora como xefe do PP no Estado, diariamente desde unha sede, por certo, manchada de corrupción, porque foi pagada ilegalmente con corrupción, por certo. Sin máis por ahora nada máis. Grazas, Brais. Maite, pechas ti a túa quenda por ser autora da moción? Bueno, grazas a todos os grupos por os comentarios e por admitir favorablemente esta moción, que, como os acaba de comentar, tamén favorece a venda directa dos produtos, porque ao non haber tantos intermediarios, pois tamén se pode abaratar prezos, porque a xente non ten nin que utilizar un transporte, vende o que realmente produce. Acabase de comentar tamén, pois que sí, que vai favorecer que as terras se sigan cultivando frente a ese abandono de terras que parece que estamos vendo, tanto dos montes como que se acaba de comentar, dos montes dos terrenos agrícolas, porque a xente maior vai faltando, desgraciadamente, e para min era que tiña esa iniciativa de traballar a terra, de non deixar ermo ningún terreo, e de incluso sentirse orgulloso do que producía, porque eu recordo aos meus pais vivindo en Vigo, cultivando as súas patacas, cultivando os seus, e sentíndose orgulloso dese traballo que daba a terra, que eles consumían o que producían. Entonces, penso que estas persoas que sempre se dedicaron a producir os seus alimentos, pois que teñen que tamén no tempo permanecer e facer, como decimos, dignificar ese traballo, que para nós tamén é importantísimo. Xa se viu o que digo, xa se viu agora, que o importante que é ter unha horta e poder sacar dai o que queiras. En canto dos montes, estamos sempre no mismo. Non chega agora lamentarse, acabamos de decir, hai moitos medios tamén, incluso gandería, que estes están comprando gandería como ovellas ou como vacas para que limpen os montes, que son moi bons facendo ese traballo, facendo prevencións, e non cando chega ahora este tempo, que cando se producen, lamentándose de que non hai brigadas, de que chegaron tarde, e de que, madre mía, e agora que facemos? Porque despois xa hai que chegar antes, para min hai que chegar antes a isto e a moitas outras cousas. Grazas. Grazas, Maite. Entendín que queda aprobada por unanimidade, verdade? Vale, fica aprobada por unanimidade, señor secretario. Punto número 4 da orden do día, modificación
moción do BNG pola recuperación dos servicios de transporte público en Ribadavia e a súa bonificación. Maite, explícalo ti como autora da moción. Ben, presentamos en xoves pasado, casi expliquei, presentamos ese día, pero expliquei bastante ben sobre todo os acordos, que son 2 puntos que creo que son moi entendibles. Incluso mencionamos aí que o propio Ministerio de Transporte define o transporte público como un medio de transporte seguro, fiable, cómodo, económico e sostible. Tamén mencionamos en moitas ocasións que moitas comunidades teñen trens de cercanías que solucionan moitas cousas. Aquí os poucos que temos parecen que van desaparecendo e creo que non se pode permitir porque realmente os necesitamos. Agora tamén parece que os trens de media distancia a partir de setembro que non se van poder bonificar, nos parece tamén unha injustiza que non se poida bonificar ese traxecto que se fai desde Santiago a Coruña ou desde Ourense, porque xa, como digo eu, se temos aquí de cercanías non temos nada. Autobuses, cando pasa un, eu case lle fago a ola. E un tren, igual, cando pasa un tren, digo, pasa un tren, que non sexa de mercancías. Entonces, pois, cando alguén se quere desplazar de Ribadavia a Ourense, o único que fai... A Ourense, xa non digo máis lonxe, que son a 10 minutos, pois, o único que se encontran é trabas. Incluso, tamén xa o demandáramos ano pasado, o bus este que facía liña con Ribadavia, San Pallo, Santo André, Ibas Zaleiro, pois tamén xa non funciona, só funciona baixo demanda e tamén nos gustaría que se recuperara. Boa tarde a todos. Nos gustaría que se recuperara e nos puntos que demandamos é que no Ministerio de Transportes a recuperación dos servicios, dos 3 servicios diarios que había, tanto de mañán como de mediodía do Serán, do tren que paraba en Ribadavia, e tamén demandar da Consellería de Infraestructuras e Mobilidade para que se manteña a anterior circulación, sen previa demanda, de buses e minibuses na prestación do servicio de liñas de autobús entre Ribadavia e os demais concellos. Porque, como decimos tamén, a xente co millón non pode pagar un taxi ou non ten coche na casa e parécenos que, por lo menos, ten que ter unha maneira de ir aos sitios. E tamén para a nosa contorna, que é a comarca do Ribeiro, tamén favorece que desde Leiro poida vir unha persona a Ribadavia, desde Castrelo de Miño, ou desde Arnollo, ou desde calquera concello. Entón, pensamos que é importante. E, por suposto, que se poida manter a bonificación do tren de cercanías a media distancia a partir de setembro. Grazas. Grazas, Maite. Que engade César? Moi ben, moitas grazas. Pois nada, nos vamos a votar tamén a favor da proposta do BNG. En esta liña, aínda no pleno pasado tamén aprobamos unha moción que iba en referencia aos servicios de transporte e demais. Xa non é a primeira vez, nin a segunda, nin a terceira que se traen cuestións relativas ao tema do mantemento de servicios de transporte no Concello ao pleno municipal e a nosa postura sempre foi a mesma e seguirá sendo que a de apoiar este tipo de propostas. Polo tanto, pois o noso voto vai a ser favorable. Moitas gracias. Grazas, César. Que engade Brais? Ben, si, na mesma liña, parecenos bastante ben. Quero recordar que Ribeirón Común se trouxo reiteradas veces na anterior legislatura e no inicio desta semellantes mocións e iniciativas e un pouco entronca co que xa dixemos antes, que basicamente esta é unha cuestión transversal ás administracións superiores, non ao Concello, sino a Xunta, a Deputación e ao Estado. E digo en comparativa co que fan outras deputacións do Estado, por exemplo, as forais, onde apostan pola rede de transporte colectivo. Aquí a de Ourense aposta por outro tipo de políticas subsidiarias, de axudas directas e crear rede clientelar, ou directamente desamparar infraestructuras importantes como poida ser a da auga pública, por certo, polo menos neste municipio. Ou podría dicir o mesmo de outras comunidades autónomas, por exemplo, tamén as vascas, que apostan por crear unha rede de transporte colectivo, tanto de estrada, en autobús,
tanto de cercanías como tamén de tren. E aquí en Galicia, e insisto no de Galicia, excepto 6 anos sempre gobernado polo Partido Popular, igual que a Diputación, nunca se apostou por este transporte. Entón, a postura fácil de votar a favor do Partido Popular sempre é a mesma. Na realidade, non moven un dedo ao final por cambiar as políticas que nos levan a que cada vez esta comarca e este concello teña menos servicios, sendo do transporte trascendental. Trascendental tamén para a vida das persoas, pero tamén para poder estudar ou para a actividade económica, porque o comercio en Ribadavia é unha actividade central. E se non lle das polo menos oportunidade a moitos veciños e a moitos cidadáns de vir a Ribadavia, pois vai a ser moi difícil, evidentemente, retorcer ou retroceder a eiva e en picado que leva, por desgracia, a economía neste municipio. Bastante preocupante. Nos, como non podía ser de outra maneira, creemos que hai que votar a favor e seguir reivindicando a estas administracións titulares actuais destas competencias e agardemos que desta valla, o que sí sempre digo é que destas cousas hai que acordarse cada 4 anos e apostar sempre por aquelas formacións que na realidade traballen para que haxa unha verdadeira rede de transporte público. Gracias. Grazas, Brais. Quenda de peche de Maite, que é autora da moción. Bueno, grazas aos grupos por o apoio. Non queda moito que decir, porque eu creo que a moción está bastante ben explicada. Darlle outra vez a benvida a esta xente que chegou así no medio da nosa intervención. E, como sempre, seguir reivindicando o rural, porque non se pode apostar por o rural. Hai moita xente que decidiu vivir no rural, pero para vivir no rural temos que ter uns servizos e temos que ter unhas prestacións que, dende logo, as administracións, como acaba de decir, teñen que axudar e apostar para conservar o que temos e mellorar o que se poida. Grazas a todos. Grazas, Maite. Entendo que fica aprobada por unanimidade, verdade? Señor secretario, fica aprobada. Pasamos ao punto número 5, mocións de urxencia. O Grupo de Goberno temos unha moción de urxencia, saudar aos veciños de Archabolas, Sanín, Agroba ou Seixo, e, bueno, está relacionada pois con estes veciños e veciñas, a presencia hoxe aquí deles. Entón, vamos recibistes todos a moción de urxencia. Vou coa exposición de motivos. A existencia de problemas na rede veciñal de suministro de auga dos núcleos da Agroba, as Chabolas e o Seixo é un feito que se repite no tempo desde fai anos. Esta rede veciñal non é titularidade municipal. Aínda así, o Concello de Ribadavia ten dende o ano 2015 un proxecto aprobado para abastecemento e saneamento na Agroba, as Chabolas, o Seixo e Sanín. A vontade e intención do Concello é a de levar a cabo este proxecto e poder así conectar estes núcleos do municipio de Ribadavia á rede municipal de suministro de auga municipal e de saneamento. O Pleno do Concello de Ribadavia, na súa sesión de 30 de setembro de 2021, aprobou, entre outras cuestións, demandar a entidades de auga de Galicia o financiamento necesario para completar un plan de remate da rede municipal de suministros e a súa conexión integral coa estación depuradora de augas residuais do Concello de Ribadavia. Así mesmo, o Pleno do Concello de Ribadavia aprobou en sesión de 25 de novembro de 2021 o seguinte acordo. O Pleno de Ribadavia apoia que os núcleos de Agroba, as Chabolas, o Seixo e Sanín se poidan sumar á rede municipal de saneamento e abastecemento de Ribadavia a través da realización do investimento necesario por parte da Consellería de Infraestructuras da Xunta de Galicia, Deputación Provincial e Concello de Ribadavia do proxecto de abastecemento e saneamento destes núcleos poboacionais. Este problema foi reiteradamente abordado polo Pleno Municipal, sempre na liña de respaldar a implicación municipal para buscar unha solución e, ao mesmo tempo, demandar á Deputación e Xunta de Galicia un apoio ao proxecto similar ao que brindan noutros concellos de Galicia e da provincia. Os propios veciños e veciñas presentaron as súas sinaturas co obxectivo de apoiar e respaldar este proxecto en coordinación co Concello. Falamos de case a totalidade de veciños e veciñas de Agroba, Chabolas e o Seixo, que representa
a 66 vivendas con máis de 146 veciños e veciñas que solicitan que estes núcleos se sumen a través da realización deste proxecto á rede municipal. Desde o Concello de Ribadavia estáse a colaborar coas redes veciñais, medidas que se reforzaron coa creación dunha partida propia nos orzamentos para o exercicio 2022. Estas son as accións puntuais e complementarias, pois a solución real e definitiva pasa por, punto número 1, a realización da obra contemplada no proxecto redactado e aprobado no ano 2015 para as chabolas Agroba, O Seixo e Sanín, que só será posible a través do investimento de Augas de Galiza e da Consellería de Infraestructuras da Xunta de Galicia. Punto número 2, a elaboración e execución dun plan de remate da rede municipal de suministro e saneamento e a súa conexión integral coa rede de auga e coa estación depuradora de augas residuais do Concello de Ribadavia para todos os núcleos do municipio que aínda non pertenzan á rede municipal e se queiran sumar. Por todo isto, proponse ao Pleno Municipal de Ribadavia, a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, reivindica o apoio e participación da Deputación Provincial e da Consellería de Infraestructuras da Xunta de Galicia na realización da obra contemplada no proxecto redactado e aprobado no ano 2015 para as chabolas Agroba, O Seixo e Sanín. Acordo segundo, demanda a Augas de Galicia, Consellería de Infraestructuras da Xunta de Galicia, a elaboración e execución dun plan de remate da rede municipal de suministro e saneamento e a súa conexión integral coa rede de auga e coa estación depuradora de augas residuais do Concello de Ribadavia para todos os núcleos do municipio que aínda non pertenzan á rede municipal e se queiran sumar. Non obstante, a Corporación Municipal, co seu superior criterio, adoptará o acordo máis beneficioso para os intereses municipais. Ben, esta é unha moción de urxencia que traemos o Grupo de Goberno, que, bueno, se estades de acordo os demais grupos, podémola facer conxunta. Temos que votar primeiro a urxencia. Vale, votamos a urxencia, votos a prol. Ben, comezamos co debate. Maite Benegar. Ben, boa tarde a todos. Como este é un tema que vos preocupa a vos e a nós tamén, porque penso que dende que eu estou aquí neste Concello xa se ve ademais aí por as fechas que todos os grupos así o temos demandado e así o temos pedido. Efectivamente, hai desde o 2015, como pon aquí, un proxecto redactado e aprobado para que se poida facer posible realmente, de verdade, o proxecto e as demandas que vos como veciños facedes e que nos entendemos perfectamente, como uns veciños máis que somos, porque ao fin e ao cabo nós tamén somos veciños de povos e diferentes, aunque vivimos en diferentes povos, te entendemos. O que sempre decimos, non é un tema novo para nós, nin é un tema novo para vos. Todo o que se dice nesta moción que presenta o PSDG-PSOE e Ribeiro en Común, para o BNG, por suposto, vai a votar a favor, porque, xa digo, creo que non hai ningún grupo dos que agora estamos aquí presentes que non o demandara en calquera dos momentos en que tuvo oportunidade. Nos parece tamén que, como xa antes se falou de outras eivas, como é o dos atallar os lumes e atallar outras cousas, este tema non é só de agora, nin deste ano, nin deste verán. É un tema de todo o ano. Por iso tamén pensamos que dentro do Concello, xa desde principios de que comeza o ano, pois se debería tamén axudar aos veciños a tramitar algunha subvención que poida axudarlles na traída, que eles teñen, que conseguiron co seu traballo. Non se pode esquecer, porque tanto eles, como vou mencionar a Autopobo, que tamén teñen os mesmos problemas, que se pode mencionar Santo André, a auga que teñen é deles, e bo traballiño que lle leva dado, e bo traballo que teñen feito, que moitas veces o Concello está colaborando no que pode, e seguramente oxalá puidéramos colaborar máis ou puidera colaborar máis o Concello, pero os veciños teñen traballado moito nestas traídas e teñen feito moito por estes povos, porque senón as cousas ainda estarían moito peor. E como digo,
non esquecer que estas demandas non só da agua, que é un servicio básico e que xa hoxe en día non se tería que demandar, xa tería que ser obrigatorio que unha persoa tuvera unha agua en condicións e que non tuvera restriccións e que tuvera uns sumidoiros, etc. Outras cousas como que chegue unha fibra, porque parece que os dos povos que non pagamos impostos, que chegue unha fibra, que cheguen as cousas como chegan a outros lados, porque é o que digo, sin embargo, podemos facer unha comparativa, que a hora de pagar un IBI, verdad que nadie che vai dicir, non, mire, vostede fixe unha casa aquí en Sanín, pero ten que pagar menos IBI que a fixo en Ribadavia. Non, aí todos somos iguales. Pois por resto, tamén temos que demandarse iguales. Eu penso que isto é de recibo, o que vos pedides. Como se di aquí, ten que haber unha colaboración efectivamente con todas as administracións. E o BNG tamén sempre así o dice. Con todas as administracións, incluído o Concello. Aí se menciona a Deputación, se menciona Aguas de Galicia, que así o debe facer para axudar a que se poida facer realidade ese proxecto, porque desde o Concello, dende logo, só desde o Concello non se pode. E así é. E, por suposto, incluso tamén vou mencionar a Confederación Hidrográfica, que tamén está aportando en moitos concellos cartos para outras cousas non tan importantes desde o meu punto de vista, que para eles serán importantes, seguramente, como pode ser unha senda peonil ou como poden ser unha ponte, pero a min pareceme que realmente estes proxectos son máis importantes levar a agua aos veciños, etc. Para a miña parte non teño nada máis. Traer propostas en constructivo, dende logo, a nosa intención e escoitar as demandas dos veciños que, ao fin e ao cabo, como digo, somos un máis dos veciños deste concello. Grazas. Grazas, Maite. Eu quería pedir un pouquiño de brevidade, non o digo por ti agora mesmo, non o digo por ti, senón porque os veciños me pediron o uso da palabra, vale? Entón, o remate da vosa exposición, pois quero que falen eles tamén, vale? Echarte esa palabra. Vale, moi ben, moitas grazas. Pois, boa tarde tamén aos veciños e veciñas. A verdade é que, como dicía Maite, xa temos tratado estas cuestións en outras ocasións, nos últimos anos. Falábase da existencia deste proxecto do ano 2015. Nos, como sempre, mantivemos e vamos a manter a mesma posición. Vamos a votar a favor da proposta, evidentemente. E creo tamén que, bueno, será unha cuestión, pero entendo que en ese caso se encargaría o Concello, ou se terá que encargar o Concello, da actualización dese proxecto, porque evidentemente son os custes de materiais, a variación que hubo nos últimos meses, probablemente o importe sexa moi diferente o importe marcado nese proxecto de 2015 o que sería o importe real de execución hoxe no ano 2022. Pero, pola nosa parte, por suposto que vamos a estar a favor e nos sumamos, e nos parece ben tamén a idea de que se presente como unha proposta conxunta. Nos, por suposto, estamos encantados de que así se faga e nos sumamos tamén a que esta proposta sexa de todos os grupos, non só de dous. E dicindo isto tamén, pois en outras ocasións, cando volva a haber reunións con veciños para falar destes temas, pois tamén estaríamos encantados de que se nos convidase a participar. Tamén creo que sería unha cuestión positiva para despois, pois, entender a iniciativa tamén como propia de todos. Pero xa digo, o noso voto vai a ser favorable. Moitas gracias. Grazas, César. E xa te respondo, os veciños pediron unha reunión coa alcaldesa, foi un primeiro paso, e logo vamos a ver como vale. Brais? Ben, grazas. Ben, boa tarde sobre todo os veciños e as veciñas destes 3-4 núcleos que hoxe están aquí. Agradecerlle a súa presencia, porque, entre outras cousas, son os protagonistas e, sobre todo, son a quen nos vamos a dirixir con esta proposta que hoxe traemos aquí os dos grupos de goberno. O decíamos antes, e o se está dicindo agora, isto non é un problema novo, en absoluto é novo. É un problema vello, é un problema que se coñece, aquí se acaba de decir, e un problema que se coñece, entre outras cousas, o acaba de decir o portavoz do Partido Popular e vicepresidente segundo da Diputación Provincial, que xa coñecía este problema como mínimo desde 2015. E, sin embargo, eu volvo a decir,
aquí os que estamos en política, inda que sea de maneira moi temporal e transitoria, temos que aproveitar o noso paso pola política para facer cousas. Non só para decir, non só para falar, sino para facer. Entre outras cousas, eso foi o que nos levou ao noso grupo, polo menos, a vir gobernar con moita humildade, pero tamén con moita decisión. E así o quisemos facer desde 2021, cando o Concello empezou a colaborar con esta rede e con outras, continuando con esa colaboración que xa existiu en anteriores gobernos e que vemos que o Concello, desde a súa humildade e desde a súa modestia, intentou sempre, é certo que con medidas moi concretas, moi temporais, que non resolven o verdadeiro problema, pero sí que abordan a inmediatez do drama de que en 2022 hai xente que a Bravilla non ten auga. Algo que é un ben básico, non estamos a falar dun luxo, non estamos a falar de algo que pueda ser pretencioso, é algo básico. Máis básico, eu diría que incluso, o decíamos nas reunións, algunha veciña esta semana, incluso é máis básico que a luz eléctrica. E aquí en Ribadavia, nestes núcleos, veciños e tamén concellos, estamos reivindicando algo básico. E vemos sistemáticamente como as administracións que supostamente teñen esa competencia, chámese Aguas de Galicia, o propio nome o indica, a Consellería de Infraestructuras da Xunta de Galicia, insisto, que ten esa competencia. Porque isto, a veces, hai que enfocar ben os problemas para buscar a solución. Que ten esa competencia. Entonces, non nos parece de recibo en absoluto que se veña aquí a este pleno unha vez máis con boas palabras cando os feitos din o contrario. E basta con ver solo a Xunta de Goberno desta mesma semana na Diputación Provincial, donde se acaban de gastar 300.000 euros, que se dice rápido, ningún para este problema que o seu vicepresidente, hoxe unha vez máis acaba de dicir, con moi boas palabras, por certo, que coñecía o problema xa desde 2015. E menciono así moi sintéticamente, como pediu a alcaldesa, 67.000 euros para San Xoán de Ríos, 66.000 para Cenlle, 22.000 para unha pasarela en Leiro e 95.000 para Sarreaus, que eu non sei nin onde está, francamente, pero lle acaban de dar 95.000 euros. E na modificación de 165 millóns de euros que fixo fai uns meses a propia Diputación, o digo xa centrándome na cuestión do saneamento e da agua, do suministro de agua, se lle deu a Arnoia 38.000, a Bande 36.000, outros 10.000 para Bande, 10.000 para Cenlle, 10.000 para o proxecto de estación de bombeo en Cenlle e outro para o bombeo de Razamonde, 48.000 para o abastecemento en Troncoso en Castrelo de Miño, 21.000 para Cortegada, saneamento de Barzameda e Enleiro, outros 40.000, en Monterrey 48.000, en Nogueira de Ramuín 24.000, en Oimbra 47.000 e así sucesivamente. Entre as miras, por exemplo, se lle dá unha inversión importante, eso é para outra cousa, 250.000 a residencia de terceira idade. É dicir, falamos de 615 millóns de euros. Isto é de fai uns meses. E a pesar de decir portavoz e vicepresidente, candidato xa anunciado á alcaldía unha vez máis do Partido Popular, dice que coñecía este problema, pero non se lle ocurre facer unha proposta para este problema. El que ten capacidade. Desde a moita humildade que temos e os orzamentos son transparentes, nos gustaría desde o Concello facer axudar moito máis, pero na nosa proporción, en base ao noso orzamento e as nosas posibilidades, creo que se está, como mínimo, axudando no que se pode a este problema. E non só o mencionou Maite ben, non só a estes 3 núcleos de Ribadavia, tamén a outros, porque sabemos, ainda non sendo nosa titularidade, sabemos que a nos obriga garantir un dereito mínimo. Oxalá tuveramos máis para dar máis, oxalá. Ainda así, insisto, a colaboración vai a seguir existindo con este grupo de veciños e, sobre todo, con todas as parroquias que así o necesiten, e creo que isto non pode morrer nesta moción, nin neste pleno, nin unha simple nota de prensa, nin contentarnos
con que saia na prensa. Creo que hai que ir a máis. E creo que lle temos que arrancar, insisto, arrancar pacíficamente, pero arrancar un acordo e un compromiso firme que estea nos orzamentos, non para a campaña electoral que algún xa está preparando, sino para o que din os papéis, que quede firmado nos orzamentos públicos. Ese compromiso, como mínimo, Carchabolas, Agrova, Xanín e o Seixo, como mínimo. O lóxico sería con todos os núcleos que aínda o están a demandar do municipio. E insisto no de arrancar, e se non facemos iso, pois, polo menos, mentre sexamos representantes políticos, estaremos incumprindo o noso mandato. Desde logo, por Ribeiro en Común, desde logo non vai a quedar. Moitas gracias. Grazas, Brais. Ben, eu quero explicar, como lle expliquei aos veciños, que o día 28 e 29 de outubro de 2021 mantive unha xuntanza coa directora xeral de Augas de Galiza e, bueno, estivemos mirando o proxecto, que era do ano 2015, e directamente me trasladou á Consellería de Infraestructuras. Ese mesmo día, eu estaba en Santiago e pedín ao interventor que pedira audiencia coa señora conselleira e a día de hoxe estamos agardando sen resposta. O Concello non podemos asumir, como vos dixen, este proxecto desta magnitude de máis de 800.000 euros. Entendo, como dice César do Partido Popular, que o material subiu e que o proxecto debemos modificalo. Pero se hai vontade, pois, por moito que suba o material e por moito que cambien os gastos, que suba todo, pois, se hai vontade, as administracións non deberían darnos nin a nosa espalda, nin a vos. De todos os xeitos, solicitei ademais unha reunión co presidente da Confederación Hidrográfica e, estou disposta a manter esta xuntanza con representantes destes lugares, vale? Son competencias que seguramente tendrá que asumir o Goberno do Estado, como fixo coas beiras rúas, co asenamento, abastecemento en San Cristobo, e que entendo que se non loitamos conxuntamente entre administracións e se non apoiamos e non respaldamos os veciños e veciñas, pois, desde este Goberno, eu mesma como alcaldesa, tratarei de que Confederación Hidrográfica pois asuma esta competencia que non é deles, non é propia, vale? É unha tarefa complicada, como digo, que se os materiais son altos, son baixos, son do 2015, para min só son excusas. De verdades, a mí me avergonza que é triste que un veciño me conte que ten que asear a seu pai e a súa nai que está encamado e non teña auga. A mí me causa moita vergonza persoal. Entón, claro, se hai vontade debemos apoiar. Desde o Concello de Ribadavia, como vos comentamos, imos a asumir este arranxo, esta captación, que é unha axuda a corto prazo, pero que necesitamos que vos sumedes á rede de abastecemento e poder, que nos axuden as administracións como é Augas de Galicia e a Deputación de Ourense para poder ir adiante con este proxecto. Agora, ben, damos a palabra aos veciños. Quen é o que quere falar? Pero podes achegarte, porque temos a cámara, estamos en directo. Díselle o micro, Maite. Tes a palabra, Alberto, representante dos veciños e veciñas. Temos o problema da calidade da agua, que así se viu do inverno, porque a agua, unha gran cantidad de agua, puñamos de un 40% entra dun regato. Entonces, esa agua fixose analíticas, non é apta. Pero agora temos un problema a maiores. Agora o problema é que non hai agua. Unha cousa é falar de casa pouca, non hai agua. Outro día viñeron in situ co concelleiro Brais ali, pudo comprobar que tiñamos aproximadamente 50 centímetros a primeira hora da mañá, cando estuvo cerrado toda a noite, para todo o día.
Que quere dicir con isto? Pois nada, que hai xente que non se pode nin duchar ni nada, teñen que agarrar e teñen que ir con caldeiros de agua á fonte. Hai veciños que viñeron para estes núcleos de población, esas están planteando irse. Hai xente que está de alquiler, está irse porque dice que isto que non é vivir. O sea, chegan á noite ás 11 da noite e non hai agua porque cando temos que cortar. Cortar, ou xa moitas veces non fai falta nin ir a cortar, é que non temos agua. Entonces, nós o que pedimos é que este tema que haxa unha unión aquí dos políticos entre todos, que deixemos os intereses á parte e luchar por os veciños, porque senón non vamos conseguir nada. É unha reivindicación que levamos 7 anos pedindo, sabemos que este ano hai sequía, pero a maiores de que esa sequía non é un problema que ven de atrás. Entonces, chegou un punto que é tal a urgencia que pedimos colaboración, se está intentando a ver se cunha captación nova, con un pozo, conseguimos mellorar algo. Pero, bueno, eso ao final é o que dicimos, iso é un parche. O sea, con eso non vamos a solucionar nada. Un parche a corto plazo. Entonces, o que pedimos é a máxima colaboración posible de todos os partidos políticos. Grazas, Alberto. Gracias. Sí, claro que sí.
grazas. Ben, de que, a ver, nos xa anunciamos o voto a favor e lógicamente vamos a apoiar e apoiaremos. Recollo unha cuestión, agora ao rematar o pleno, se é tan amable, me deixa o seu número de teléfono e quedamos a partir de mañán, o día que queira, e falamos con calma e así podemos, pois, explicarlle o mellor todo o que se ten feito, o que non se ten feito e aclarar unha serie de cuestións que eu creo que tamén é interesante. Por eso que eu encantadísimo de colaborar e xa digo, e de falar con vostede a partir de mañán mesmo, personalmente, cando queira, para que nos conozcamos, falemos e vexamos que posición ocupa cada quen, o traballo que fai cada quen e que depende de cada quen. Por supuesto, e no, xa, a ver, o noso compromiso eu xa lle digo, falo polo meu grupo municipal e entendo que como o acordo vai ser unánime, todos estarán na mesma posición, que nos vamos a facer, como así o fixemos sempre, todo o que este na nosa man. E iso teña todas as garantías. E, polo tanto, xa digo, agora en un momentiño, pois falaremos e moitas gracias. Ben, eu quero decir tamén sobre o que dixo que, bueno, esta discriminación é algo a que estamos habituados, é unha pena xa, pero, bueno, estamos acostumbrados a eso, os que non, bueno, é o que hai. Entón, vamos a pasar a votación. Pois en eso vamos estar, cando teña reunión co presidente da Confederación, pois, bueno, non hai problema, vindes, me acompañades, e todo o que se poida axudar ao Concello de Ribadavia, este grupo de goberno aquí está, como xa fixo en outras legislaturas, cando fixemos os 2 pozos que se fixeron, os arranxos que tivemos este ano, ben, todo o que este na nosa man, estamos para axudarvos. Como dixen, eu intentei moverme con Aguas de Galicia, me trasladaron a infraestructuras e non teño resposta a día de hoxe. Entón, vamos a mobilizarnos conxuntamente a ver, bueno, se salimos bueno, de ser, de diferenciar a veciños de primeira, de segunda e de terceira. Vale, entón pasamos a votación, votos a prol da moción de urxencia, fica aprobada por unanimidade. Se queredes sair, non vos estou votando, pero para que non estedes aguantando. Moitas grazas. Pasamos ao punto número 6. Pasamos ao punto número 6 de rogos e preguntas. Maite, a túa quenda. Bueno, doulle. Bueno, eu agora quería facer a parte das preguntas, gracias, a parte das preguntas que xa fixen en comisión, xa que quedaron aí xa anotadas, quería facer tamén un rogo, mira, do que se acaba de estar falando, en canto... Perdón, podes falar máis alto, que temos estos reloxos deste lado. Quería facer un rogo de todo o que se está falando, de en canto a auga e os incendios, do que xa se mencionou que este ano, todos os anos son complicados, parece que este ano pois está sendo máis, e chegará o seguinte, e parecenos que é máis complicado que o anterior, e o seguinte, entonces que haxe unha previsión, por favor, que haxe unha previsión, que non nos pase todos os anos o mesmo, que chegada esta época xa sabemos que nos vai pasar. Entón, por favor, exactamente, que hai que, non, como dicen, non, cando trona, implorar a Santa Bárbara, pois implorar antes. Tamén rogar que, como xa dixen, non hai pleno en agosto, de cara a setembro xa empezan os traballos de vendimia, pois que se teñan os camiños
os máis limpo posible cara a esta época de vendimas, que xa sei que se suelen facer, pero bueno, deixalo xa aí. Despois, en canto á policía local, quería preguntar se vai haber algún auxiliar para axudar en momentos puntuales, como foi agora a mostra de teatro, como vai ser a festa de historia, como son moitos eventos que temos agora no verão, que o mellor non lle viña mal pois, ter un auxiliar. A nosa policía local, que tamén fan un traballo extra, por así decirlo, nestas épocas. Esa é unha pregunta. Despois, volver a preguntar, que xa se me dixo que era inminente, creo que en febreiro, a reunión coa Fundación de Brasileiro. En febreiro que se dixo que era inminente. En febreiro, creo, que xa... Maio. Bueno, que se iba a ser inminente. Vale, pois dice que eu se dice que foi en maio, pois para que vou levar a contraria, pero bueno, todavía non se fixo. Creo que tamén hai bastantes temas que tratar e que arranxar. Despois, pombas, que hai problemas coas pombas aquí, sobre todo nesta cafetería. Eu estuve en outro día e as pombas pousanse se se pode articular algunha medida. Xa sei que non se vai coller unha escopeta e empezar a matar as pombas, pero creo que ao lado da Capuri. Ao lado da Alameda mesmo e na Alameda tamén, vale? Despois, temos visto tamén noticias que desde a zona franca se está en contacto con concellos desta provincia para a implantación de empresas. Entonces, se falara no principio do mandato de que tamén por parte do Concello de Ribadavia se falara, se sabemos algo de algunha empresa ou da zona franca de Vigo, vale? E despois, bueno, quedanme dúas solo. No, digo, rogos e despois preguntas. Os rogos se os dixen e as preguntas estou nelo. Nas comisións se nos comentou, que xa dixen que me parecía moi importante, que a nosa biblioteca recibira o premio María Moliner, que xa levamos uns cantos. Vin que noutros concellos que tamén nos recibiron, por exemplo, Verín, se publicitou bastante. E dende o noso concello non se lle fixo ningunha publicidade a isto, o cal nin me gusta, nin parece que sea xusto. Bueno, xa. Eu deixo... Vale. Despois tamén preguntarlles para a próxima convocatoria que toque, o sea, para o ano que ven, como se vai facer para optar estes premios e outras subvencións que este ano xa se perderon. E ustedes saben por onde vai a miña pregunta, creo. E por último, non me pareceu oportuno que a feira do 25 se celebrara o 25. A min, personalmente, e como concelleira do BNG, non me pareceu oportuno. A min chegoume a feira do 25. Que me chegou un papel, non sei se foi por iniciativa da alcaldía ou do concello, me chegou un papel dicindo que era unha noticia de trascendencia infinita. Non sei se foi porque lle pediron os... Bueno, esa é unha frase feita miña ahora mesmo. Creo que se entende. Non sei se lle pediron os feirantes, ou tamén os comerciantes, porque sei que por parte dos comerciantes, por lo menos a min, alguén me dixo que o estar o comercio local pechado por ser día festivo, pois que... E tampouco sei se houve moita afluencia na feira de feirantes, pero bueno, non creo que fose... Eu digo o meu parecer, non creo que fose unha boa idea. Gracias por escoitarme. Grazas, Maite. En canto ao robo do tema dos incendios, a previsión, as restriccións da Qualia, o mesmo que o bando que enviei desde a alcaldía, proíbe o rego, o baldeo, o limpeza de vehículos nas rúas, o enchido de piscinas, e os cortes sería algo última instancia, vale? Intentamos baixar as presións, a cual está baixando as presións, pero, bueno, para non
facer cortes de suministro. Se houbese que facelos, debido á sequía que estamos a padecer, se houbese que facelos farase de xeito pois que non cause trastorno aos establecementos e aos veciños e veciñas, vale? Pero, bueno, como digo, sería a última medida o tema da restricción. A pregunta do Premio María Moliner da Biblioteca Municipal de Ribadavia pois sairá publicado. De feito, estivemos falando con prensa esta semana, hoxe, estivemos falando con prensa, entendo que saldrá estes días. Nós non podemos pois darlle a orden ou planning á prensa, eles sacarán as noticias pois segundo poidan e teñan espazo. Estamos agora co tema dos peregrinos, a noticia, bueno, que máis actual neste momento. A feira do 25 celebrouse ese día porque a petición dos feirantes que non podían vir nin o 24 nin o 26. Entón, para non vir ningún día, pois a mellor opción era que viñeran. Foi unha solicitude por rexistro do representante dos feirantes e tomouse, bueno, se fixo así. De non facela ningún día, pois mellor que veñan un festivo, se eles estiman oportuno, que non vir nin o 24 nin o 26. Nada, aclarouse os comerciantes, hubo aí unha conversa cos comerciantes, bueno, porque non se lles avisou en tempo, está aclarado, vale? Non sei se me queda algo do que dixeches. Non, agora mesmo non hai previsión de contratar a auxiliar. Yo da zona franca agora mesmo non teño máis información. César, sí. Si, primeiro, despois tamén vai Mariluz, ten algún tamén, pero primeiro teño dous rogos e dúas preguntas. Os rogos, pedín por escrito que se me pasase copia, porque vin na prensa que se anunciaba unha reforma da Rúa Veronza, e pedín por escrito que se me pasase copia do proxecto e das autorizacións sectoriais, nomeadamente do permiso de Confederación Hidrográfica, para coñecer o proxecto e as autorizacións. Entón, reiterar que se me faga chegar, e tamén pedín por escrito que se nos fixera chegar o proxecto e a autorización de Confederación Hidrográfica un sendeiro que se pavimentou e unha rampla que se construiu no Camiño do Río en San Cristobo, por parte de operarios do Concello, e, bueno, pois nada, reiterar tamén que se nos faga chegar tanto o proxecto como a autorización de Confederación Hidrográfica. Despois, como pregunta, relacionada tamén con Confederación Hidrográfica, saber en que estado se atopa o procedemento, porque, bueno, como saben, Confederación Hidrográfica mandara derruir ou repoñer a legalidade dun vial no Parque Empresarial de San Cristobo por unha obra executada, creo que no ano 2017 ou 18, non lembro con exactitude, e que estaba no contencioso, o sea, se presentou por parte do Concello un contencioso administrativo. Esa obra fora feita sin autorización de Confederación Hidrográfica, e quería saber pois en que estado se atopa, se sabemos algo dese contencioso, se non, como está esa cuestión. E xa por último, a última pregunta é referente a que, no pasado mes de febreiro ou marzo remataba o plazo para presentar proxectos para concesión de obradoiros de emprego aos concellos en Galicia, e creo que está a punto de salir a resolución, entón será coñecer que proxecto presentou o Concello de Ribadavia esta convocatoria. Moitas gracias. Gracias, César. Bueno, pois os rogos tomamos nota. Sobre a pregunta de Confederación do estado de reposición da legalidade desta obra, pois me di o secretario que está no contencioso, como ben sabes, e non temos máis información. Obradoiros. Proxectos obradoiros de emprego. Eu non teño información, creo que non se pediu ningún. Non? Están elaborando, me din que están elaborando.
non teño esta información neste momento, en canto a teña faremos a chegar, vale, César? Gracias. Vale, empezo por así me vou olvidar. Onte atopeime con os veciños de Santa Cristina e pedironme que si podía trasladar a petición de que repasaran un pouco as marxes do camiño que une o Castro e Santa Cristina. Despois tamén desbrozar tamén o camiño que vai desde o Seixo ata Sanín, que, bueno, entramos xa roza o coche. Fai como 20 días ou así, houve unha avería da traída na carretera de Castrelo a altura do Ramirán, ainda está aberto, ainda sigue o burato ali e todo, pois non sei. Unha a traída, que houve unha avería da cual lle está aberto, é o que digo, que si se lle pode decir, na carretera de Castrelo a altura da casa do Ramirán, onde se sube po Castro. Está, pois leva como uns 20 días aberto o burato ali, pois si creo que a traída xa está reparada, pois que canto antes que o tapen. Despois tamén, bueno, isto o martes estaba, hoxe a verdad non fun. Na 15 os focos que se puxeron para a festa, o martes ainda estaban, e claro, alumbran toda a noite, os focos que se puxo no campo da festa. Despois tamén hai varias farolas no que é San Pallo, Valdepereira, fundidas, se poden revisar. Eu, por exemplo, ahora mesmo sei que a do Cruceiro está, o camiño que sube ao Coto polo menos hai 3, en San Pallo, a que está, bueno, a altura do Pazo Carballo está tamén fundida, perdón, 3 no Cruceiro, e, por exemplo, a que está a altura que baixa do Pendurado, que está enfrente do Pazo Carballo tamén, e hai algunha máis ahora mesmo en Ventosela, pero non me ven a... Si, sei que hai outra tamén, pero ahora non... Si, bueno, repasar porque esas seguras, si por sei que algunha máis, pero ahora non me... Si me lembro... Despois, bueno, tamén hoxe está claro que o tema eran os incendios, desas todas medidas que todos sabemos o que faríamos, está claro que non estamos a tempo de implementar, pero que sí que estamos a tempo de evitar que prenda o lume, porque está claro que onte, en moi poucas horas, eso avantou moitísimo, co que non sei se o mellor podemos desde aquí pedir que se aumente a vigilancia dos montes, por, bueno, pues que teña a Guardia Civil, a Policía Autonómica ou mesmo de Medio Ambiente, porque está claro que unha vez que empece é dificilísimo apagalo, é dicir, as condicións son tan extremas. Vale, despois tamén, non sei, o da auga tamén é importante, pero non sei se o mellor podemos facer algunha campaña de información que lle recorda a xente que hai tarefas que están prohibidas de facer hoxe en día nos montes, é dicir, pois, ainda que non estén prohibidas, igual era eso, recomendar que non se fagan tareas de desbroce ou calquera que implique, sobre todo nunhas horas, que implique que poida saltar unha chispa e prender un lume, ainda que, bueno, como sabemos que a maioría serán intencionados, pero, bueno, todas as previsións son poucas. E nada máis, gracias. Gracias, Luz. Sobre Santa Cristina, camiño do Castro, desbrozar os xeitos o Sanín, tomamos nota. A avería da traída tamén da rúa desta de Castrelo, a altura do Castro, tamén tomamos nota. A 15, pois preguntarei por que están as luces postas, quizás porque ao desmontar o tema da mostra non tiveron tempo. Tomamos nota tamén das farolas fundidas, comentaremos a empresa, bueno, titular agora mesmo do cambio das luminarias, a de LED, concesión. Enviáronse desde o Concello máis de 100 notificacións para a limpeza de solares que están en abandono. Me está comentando o secretario que xa máis de 30 enviadas no BOE. Vale, a recomendación de non facer tareas de desbroce está en vigor por o grupo de emerxencias. Creo recordar tamén que me comentou o xefe de emerxencias, Julio Puentes, que tamén estaban prohibidas, bueno, pois as churrascadas, eso, nas zonas da Veronza, eso, para evitar, bueno, pois que coa seca que hai, que haxa un descuido e que haxa un lume. Todas as notificacións a todas as fincas están enviando diariamente, concienciar a xente pois para que teña as súas fincas limpas. E sobre o tema da vigilancia en montes e tal, entendo que xa é competencia de medio rural ou trasladarlo, sí.
Ben, faremos a petición a medio rural, como solicitas. Entendo que, bueno, cos incendios que está a haber, pois os medios sempre son poucos a hora de sofocar e de estarnos tal. Ben, comentarvos, rematamos a sesión, agradecervos a todos e a todas o respecto e agora temos a recepción dos peregrinos sobre as 9:30, tiñan hora de chegada, vale? Entonces agardamos por eles. Moitas grazas a todos e a todas.